cooperativas pois tamén son unha forma que tamén vai moi preto da filosofía dos libros que editamos. E, digamos que na cooperativa pois, hai principios solidarios, hai principios de equidade, hai principios de respecto entre os componentes e, pensamos que era a fórmula idónea para unha editora que precisamente promovía esa filosofía desde o propio inicio. E como cooperativa de lucro, o cal non implica, é dicir, hai un retorno económico, ese retorno económico permite que o proxecto siga vivo e evolucione, é dicir, a xente, bueno, pues, cando a fórmula para conformarse non sociedade limitada, isto é unha fórmula empresarial como outra calquera, son principios distintos e un poquinho máis solidarios, non? Nese sentido tamén nos adherimos ao que é unha sociedade, o que é a REAS, a Rede de Economía Alternativa Solidaria, tanto a nivel estatal, nós somos socios de REAS Galiza, e tamén nos adherimos aos seus principios, os cales recomendamos que visitedes a web 400.gal para velos, ou a propia web da Rede de Economía Alternativa Solidaria, porque, bueno, xo ledes e adherirvos a eles, seguro que xa se está levando a cabo un método ámbito. E ben, bueno, pois aí no principio da consolidación da obra, da editora, xa a primeira obra xa pensamos que tiña que ser un puntal, tiña que ser algo que dixera un poquinho de que vai a cousa, e foi unha traducción dos autores que se chamou Transición Ecolóxica. A transición ecolóxica está moi de moda agora mesmo, pero igual non por tanto pelas razóns que se pode pensar, pero é un debate que está aí de cara a un modelo sustentable no ámbito persoal, como no ámbito social, como no ámbito empresarial e como no ámbito do capitalismo. Ben, co lanzamento desas primeiras obras tamén fora a Ruta dos Refuxiados e a vida dos xuízes humanos. Con as primeiras obras nos sentamos, vimos que había unha aceptación por parte do público e entendemos que, bueno, que nos que estaba no sector e que, bueno, pues, non foi un saltazo, sino que tamén foi na que vou estudiar con moito detemento, pois, cal era o estado do sector, é dicir, claro, publicar libros impresos en Galicia, non te metes, non? Evidentemente a xente estaba en marzo ou así. E bueno, pues aquí estamos despois de 5 anos. Falámoslo con distintas persoas de distintas editoriais, de Calandra, de Editorial Galaxia, de libreiros, claro, o sector, todo o sector, e estuvemos chuzando neles ata que máis ou menos obtivemos aí uns datos chulos que nos permitían un poquinho ir vendo como iba a cousa, pero claro, despois a xente tiña que mercar as obras vanse vendendo. E digo, bueno, son un tono de sorpresa, pero bueno, é dicir, digamos que íbamos un pouco coas ganas, e as ganas nublan un pouco a perspectiva, pero xa había un plan de empresa, había todos os camiños enfiados para que eso fora así. E despois, bueno, pues, xa no seguinte ano, pois, digamos que estamos publicando a razón de 6 títulos por ano. Entón, eso en que se traduce, que temos 26 títulos publicados xa, así, de repente, bueno, pues, que abranguen, mira, hai un divulgativo ilustrado, hai manuais, e digamos que todos os tipos de persoas que se queiran achegar á editora van a topar unha obra que vai estar próxima ao que é a súa filosofía. Na mentres que sexan digamos, próximo aos eidos que nós estamos intentando publicar e dar visibilidade. Nós publicamos sobre 5 eidos. Os eidos que son a ecoloxía, a economía social, ao consumo sustentable e os dereitos humanos e a crianza alternativa son, de alguma maneira, están intrínsecamente ligados a todas as obras que publicamos. Pode ser máis tangencial ou máis presente un eido ca outro, pero sempre están presentes. E, bueno, eso está presente tamén na toma de decisións a hora de seleccionar as obras. É dicir, nós estamos interesados nestes eidos, lemos sobre iso, e atopamos que hai outras editoras estranxeiras que publican sobre iso, e se podemos traer o noso terreo, se dentro de que é o mercado editorial galego pois ten alguna oportunidade esa obra, e despois vemos que hai obras que necesitamos publicar pero que non existen, e nas que
está ligado que a Galiza, está ligado ao que algo que ocorre aquí. É dicir, por exemplo, no caso da víamos que, ainda que non é exactamente, digamos que a idiosincrasia da obra, pero os lumes e Galiza están como unha carne, é dicir, eso é unha lacra que está. Entón, houve nalgúns casos que pues, non podía ser viable a mellor con capital propio, porque, bueno, nós somos estes traballadores, nós temos un capital social, e digamos, o remanente vai para facer estas obras, pero eso, os socios traballadores dedicamos un número de horas, e despois temos os nosos propios traballos, hai persoas traductoras, hai persoas diseñadoras e comunicadoras, entonces digamos que pues, para ir xerando ese retorno económico, pues dedicamos unhas horas, pero cada vez máis. Entón, en algún caso, algunhas horas pues, houve que recorrer a mecenado, e as plataformas de mecenado, o crowdfunding, pois pudemos levar adiante obras como a Caderno de Campo de Asías Cíes, ou como no caso de Árbores que non arden, e bueno, foi unha fórmula que se ven traballosa, bueno, pois deronnos un pouco unha dimensión da acollida que o público galego realmente tiña detrás, porque xa antes de estar a obra impresa xa había alguén que había comprado. Bueno, moitas persoas que apoiaron esas obras. Ben, bueno, falábamos antes do tema que son obras ecolóxicas en forma de fondo, é ligado co que é o tema da emerxencia literaria, os libros que salvan o planeta, e citar que, bueno, pues, unha das razóns pola que estou aquí é porque falábamos bueno, presentar un poquinho o libro de clima. O libro de clima non é deste ano, xa é de finais do ano pasado, pero, bueno, 2020 foi de película, foi un ano de película que tivo moitas implicacións para moitas persoas, e este libro ao final veu a luz en setembro, e bueno, digamos que non é que sexa unha segunda parte, pero está moi unido que o libro dos océanos. Ambas obras de Esther Gonzala traballan conceptos que están presentes e que a xente máis ou menos coñece, pero intento presentalos a través de gráficas, a través de fórmulas un pouco máis sinxelas e entendibles, para que todos os públicos podan achegarse aos conceptos que moitas veces vemos en televisión ou podemos atopar en redes sociais, e que realmente pues, xeran certa alarma e xeran un pouquiño ese separarse do aspecto ecolóxico, non? É dicir, o mundo está mal, hai moito plástico no mar, e que facemos? Bueno, eu vou collo... Claro, hai máis fórmulas, non? É dicir, o poder da persoa, bueno, pues, como está expresado aquí, pero primeiro a parte do coñecemento. E unha vez sabe o coñecemento, o que ten que facer, pode incluso non facelo. É dicir, xa entramos nun tema máis complexo que a economía circular, que xa é, bueno, pues, digamos que o refugallo máis reciclable é aquel que non se produce. Se non mercamos plástico, pues no, que algo hai, por aquí andará, pero usalo con sentidiño. Ben, esta obra, pues, xa vos digo, na liña do que foi o libro dos océanos, está moi ligado co que é a educación medioambiental, porque, bueno, a posibilidade de ensinar a xuventude e achegarse, bueno, pues, esa información, porque realmente as persoas toman boas decisións cando teñen toda a información, e bueno, pues, tivo unha moi boa acollida, se ven, claro, os nosos libros, o que é o ciclo de vida, teñen un tempo máis prolongado, e sobre todo nas obras que son un poquinho consulta, ou que son un poquinho máis educativas ou divulgativas, vai máis paseniño, vai indo, pero vai máis paseniño. No caso dos océanos, por exemplo, o libro dos océanos está na segunda edición agora mesmo, o cal pues, pode dar unha pista da acollida como foi. Ben, bueno, ligando con isto, dicirvos que, bueno, por contido, son obras que podemos entender como ecolóxicas, todas elas, dunha forma ou doutra, ou en certa medida, e bueno, falarvos tamén de que antes citaba o tema da produción libre de plásticos do dereito da felicidade, dicir que, bueno, pues, nós procuramos que unha obra sexa ecolóxica en toda a súa dimensión, porque digamos que non é unha cuestión de produción ecolóxica, senón que se unha persoa se pode beneficiar das lecturas polo contido, por que non ten o seu ámbito? E explico mellor. É dicir, por exemplo, intentamos facer a produción en ciclos curtos. Hai unha imprenta de Mosa que temos hai unha chacadilla para gustanos desta maneira, facémoslo así e tal, e xa nos que sabemos que puxamos. Entón, claro, por proximidade, mira, que o
lector o sabe, a persoa que é lectora o sabe, pois o mismo, pois mira, imprimiuse aquí, fixose aquí, maquetaron aquí, traduciron aquí, ou fixeron aquí mesmo, unha veciña que ten estes coñecementos, e parece mentira. Pois, digamos que outra forma de retorno que se toca todas nosas cousas. E iso, bueno, pois, un término de un libro, o mercado un libro, estás promovendo o que é o local, o que o potenciando un pouco ese retorno que é necesario, pois, no mundo de Amazon. Que temos unha libraría que nos acolle, nos aconsella e a que temos que tamén que facer partícipes dentro do noso ciclo de consumo. Ben, ao respecto do que é das distintas obras, claro, dicimos que tratamos as problemáticas actuais intentamos terreo de contextualizalas dentro do noso ámbito, porque, bueno, evidentemente nos interesan, pois, por exemplo, no caso da degradación invisible do solo, non? Pois é un libro e as políticas europeas afectan ao solo, o comportamento científico que os produtos sanitarios afectan ao solo, a organización, o organismo a pé de costa, eso está moi presente tamén. Entón, a ver, se o tema pode ser un pouco máis xeral ou pode ser máis específico, ten que estar preto da nosa realidade para non saber que son libros, nós queremos que a xente saiba, coñeza, teña información contrastada. E, bueno, despois no caso da educación medioambiental, citábamos o tema do libro dos océanos e o libro do clima, e nesta liña, pois, atrevémonos de produción propia a facer o que é o mapa ecosocial de Galicia, e, pois, con Rebeca Fernández de Xosebeiras, autores daqui, autores ligados ao que é a información e a divulgación medioambiental, e, bueno, pois xa foi unha obra que encaixa na colección, pero un poquinho máis serena e para ler con un poquinho máis de calma. Son obras divulgativas, pero, bueno, enes máis abertos ou máis complexas ou con máis información máis densa, porque hai que coñecer. E, de feito, no mapa ecosocial, claro, a importancia desa obra é non só unha social. Bueno, o que ocorre moitas veces, medimos o estado de benestar polo PIB e resulta que, bueno, hai persoas que chegan a casa, coidan da nai, teñen que facer as tarefas da casa, teñen que conciliar fillos, hai unhas crises de coidados, hai unhas circunstancias que non están ligados co estado de benestar. É dicir, digo, pues, o mundo está tan ben, hai un salario mínimo así, porque eu estou así ao final de mes, ou porque estou, se me cae o pelo, do estrés, o que pasa, non? Pero, bueno, quitando bromas, é dicir, digamos que intenta facer unha fotografía realista, porque tamén o entorno, é dicir, pois a calidade do aire, a calidade do solo, das augas, o estado medioambiental na zona na que vivimos, todo iso é unha pegada, é dicir, non podemos analizar de forma separada as cuestións máis de capital, por dicirlo así. E ben, bueno, pois ligado un poquinho no que é de educación medioambiental, tamén nos perde un pouquiño, pois, tirar por clásicos, e no caso de Rachel Carson, bueno, pois vimos que non estaba en galego, publicado que era o sentido do abraio e bueno, atrevémonos con esa obra que é breve e con unha edición un poquinho pequechiña con papel cebola, buscando un poquinho dalle empaque, porque digamos que valoramos como un que fora esa autora en concreto, digamos que unha personalidade referente na ecoloxía e sendo muller tamén, pero, bueno, digamos que esa obra narra ten un fío bastante amable para facer entender que as crianzas hai que chegarlle o abraio, o valor da natureza, non só, bueno, pois mira que bonita a flor, sino todo máis, sino intentar entender o ciclo no que eles do que ven e do que viven, é dicir, non como unha parte separada da natureza, que é o que ocorre agora mesmo cando falamos de antropoceno e nas outras obras nas que se trata ese tema, estábamos no centro, esquilmamos, moi ben para quen levou o beneficio máis grande, non? E se deixa de fora pois, o que é a pegada ecolóxica e se pon a persoa no centro, o ser humano no centro, deixando totalmente de lado pois, o benestar social, o benestar da natureza que é
a nosa casa. Entón, esa obra parece-nos bastante acertada e a acollida tamén, pois como vos dicía, o ciclo de vida dos produtos, chamamos de produtos aos libros, van así paseniño, e esa obra tamén ten moi boa acollida. Ben, no quero despois dicirvos que no caso do caderno de campo das IES, xa citei antes o tema do mecenado, que foi o que fixo posible esa obra, porque era un formato de tapa dura, nos seus momentos era atrevido para nós, e acabou unha segunda edición tamén, e claro, saltamos á piscina entón con Alén do Azul, é dicir, esa obra tamén que trata os fondos mariños da Ría de Vigo, seguindo na que a liña dese formato, bueno, pues, cando me lo presentaron as autoras, que viu de parte delas, é dicir, non houve que buscar, é dicir, foi así de bonito, apareceron co libro baixo brazo, xa tiñan o proxecto dúas mergulladoras, é dicir, dúas mulleres nun ámbito no que non son estar visibles, non están estar visibilizadas, apaixoadas do fondo submarino, como a outra paisaxe preto, pero ao mesmo tempo marciana, é dicir, descoñecida para a maioría de nós, e bueno, pues esa obra xa o ano pasado viu a luz e encantados tamén, porque tamén a acollida foi moi boa. E despois, bueno, dentro do ámbito de obras ecolóxicas en forma de fondo, citarvos que tamén temos o Greatest Hits de Catro Ventos, sería Limpeza Creativa, xa leva unha terceira edición, porque claro, digamos que o que é a pegada ecolóxica comeza por un mesmo, ser consciente delas da pegada é unha forma na que un pode ir cambiándoa, e en Limpeza Creativa, que é unha obra breve, hai receitas e fórmulas pues, para ir mudando esos hábitos que son, como nós somos consumidores, pues, consumir de outra maneira, autoconsumo, facer nosas cousas na casa e prescindir daqueles produtos ou daqueles elementos que realmente pues, están prexudicándonos incluso no noso ámbito. E bueno, nesa circunstancia funcionou bastante ben, foi unha das primeiras obras en 2017, saiu, segue vendéndose e claro, ben relacionado polo feito de levar ao terreo dun, cando un é consciente desa pegada, pues, de levar ao terreo dun esas aplicacións prácticas que ten, que despois vimos que na TVG había un polo rego e era un programa no que ainda iban máis alá, porque, bueno, en 2020 a xente, bueno, descubriu a horta, redescubriuna e descubriu as macetas, pero xa estaba aí presente e todos o tiñamos dunha maneira ou doutra interiorizado, é dicir, no noso ámbito familiar é moi habitual pois, o ser da aldea e despois traballas na cidade ou te moves en distintos ámbitos, pero tes un pé na horta. E, bueno, pois polo rego pois, pensamos que tiña que acabar sendo un libro, e despois de bastantes viravoltas, porque as cuestións do audiovisual soen ser complexas, as cuestións de dereitos, as cuestións de como poder publicar sin o día da mañá, sin deixar de lado a ninguén, nos acudimos aos mestres de Polo Rego e fixemos unha selección e houve unhas receitas e ben, é certo que son ámbitos moi distintos entre sí, non é o mesmo traballar na horta ou facer compostaxe que é o mellor pues, facer unha receita de aproveitamento de pues, nunha galiña bella, por exemplo, pero tamén é unha obra que tamén se pode entender como ecolóxica e de autoría propia. E ben, pues, despois noutro ámbito, claro, nos entendemos que tamén como Catro Ventos que digamos todas as entidades dunha maneira ou doutra son políticas e tamén nos temos un posicionamento ao respecto. Nese sentido, bueno, pues somos unha editora feminista, nos pensamos que se trata moi pouco todavía o que as desigualdades nese ámbito e as obras nas que vamos traballando, pues, no caso citaba antes Árbores que non arden, pues, falábamos da cuestión de xénero, porque os propios autores, o que era o proxecto Batefogo, que levan traballando no que o desenvolvemento de proxectos de comunicación dentro do ámbito do Mancomún, da xestión dos montes, eles viron que non había a variable xénero. É dicir, se preguntabas a alguén quen xestionaba o monte, bueno, pues, as mulleres a traballaban e os homens decidían. E era como era posible. Pero a ti non che pode preguntar se é ela quen sabe. Entonces, dentro esa foi unha proposta deles que douse un empaque cunhas participacións en distintos ámbitos que, digamos, daban unha dimensión
máis completa do que da prevención de incendios e do xénero na prevención de incendios, e é unha obra que tamén, eso, pois, a parte de que foi mencionado, tivo unha estupenda acollida, tamén vai na segunda edición, ben, pois, nunca diría o feminismo para o 99% foi unha obra que, pois mira, do 2019, pois agora teño dúbida con respecto ao ano, pero sí que é certo que no momento en que saiu é que, bueno, unha obra breve, un manifesto, fala dun feminismo anticapitalista, de outra forma de enfocarlo, que non solamente é unha cuestión de igualdade, sino de, pois, falábamos antes da crise dos coidados, é dicir, a figura da muller ten moitas dimensións que non suelen ser tratadas nas políticas de igualdade, e bueno, esa obra, escrita a tres mans, publicouse simultaneamente en 12 edicións, e a galega, pois non nos decatamos no seu momento, sí que sabíamos que iba a sair antes que nas outras linguas, porque por uns días, pero metemoslle presa, tanta presa lle metemos que sí que saliu antes, é dicir, foi antes en galego e acabou eso, sendo moi visible en distintos países de outros tratamientos de linguas, porque por esa circunstancia tamén. E, bueno, pois tamén a froita de coñecemento é unha obra non é solamente unha cuestión feminista, sino que, bueno, cando falaban dos órganos xenitais femininos, digamos que o tratamento, pois, da visibilización pois, dos órganos xenitais, sempre estaba escribida por uns tipiños, non? Que sempre, bueno, incluso hai páxinas no que, bueno, contextualizo, falamos dunha banda deseñada, dunha autora sueca, que ten tanta ou máis horna retranca que os galegos, así vos lo digo, porque xa ao lelo é escachar porque tamén hai que rirse en certos ámbitos porque senón non queda outra, pero é unha obra que é divertida ao mesmo tempo que divulgativa, ten moitísima documentación e bueno, pois é falar da cona. Ao longo de toda a historia non se falou, non se puxo, non se dixo que era, non se dixo ocultábase, é dicir, mandouse unha sonda da NASA para que os extraterrestres visen como podía ser a figura humana, o home tiña xenitais e a muller borraron a raya. Entón, claro, xa a autora xa fai chiste diso, se os alienígenas ven isto, non saben dibuixar unha muller, pois mira, a muller non contactamos, bueno, non quero destripar máis. A obra en sí, bueno, pois xa está publicada en outras linguas, é certo que atreverse como banda deseñada para nós foi todo un reto, porque non se edita da mesma maneira, non se traduce da mesma maneira, contamos neste caso, externalizamos, porque claro, a figura da persoa traductora ten que poñerse en valor e neste caso pois nos falta unha persoa que traducira directamente do sueco, que foi David Alvarez, e ben, pois colleu o fío perfectamente para o que é esa chispita, esa xenreira e un poquinho tamén pois esa retranca. E ben, pois considero unha obra feminista, pero bueno, porque pon as cousas no seu sitio. Moi recomendable. Pero bueno, que vos vou dicir eu. E nada, pois citarvos que alrededor do capitalismo e do anticapitalismo tamén lo hemos publicado bastante. É certo que ao ser ensaios son obras que requiren unha lectura máis meditada e teñen pois unha evolución máis desigual a hora de ser acollidas. Se ben é certo que ao ser moi específicas, pois bueno, pois en certos ámbitos pois certas asociacións ou certas persoas ligadas pois ao ámbito imaxinato económico pois acuden ás obras como pode ser Crack, que nos dá unha visión tamén pois con bastante humor, que é dun autor brasileiro, Alexandre Bersinazzi, pois sobre o que é a economía, a historia da economía, pero contada desde perspectiva, introducindo, igual que pasa que na froita do coñecemento, pois elementos da cultura pop que nos permite referencial e facer que un tema tan denso do que nos falan no telexornal e decimos, pero que acordome da prima de Risco e aquilo era, madre mía, pero quen é esa? Non? Pois no caso de Crack, pois estaba moi ben explicado. E non é só iso a hora de posicionarnos ou posicionarse de cara ao que é o capitalismo en si, pois é moi recomendable unha historia do mundo en 7 cousas baratas de Raj Patel e de Jason Moore, que claro, é dicir, cando
claro, vimos nunha sociedade na que hai 7 cousas baratas, non vas vos destripártelas, comentar, pero é certo que, bueno, pues, antes falaba dos cuidados, se hai alguén que fai traballo gratis, o capitalismo di estupendo. É dicir, para que lle vou pagar a unha persoa que xa fai, busca ela como conciliar. Non necesita que lle paguen máis para poder atender ao seu traballo. Non, xa fai gratis. Pero, bueno, e no respecto diso, dicirvos tamén que, bueno, pues, se pode entender como unha obra que traballa un poquinho do anticapitalismo, o capitalismo, o posicionamento ao respecto, que 70 ideas para a pospandemia. O ano pasado o plan editorial foi máxico, en xaneiro empezou dunha maneira, en febreiro non, en marzo xa foi catapum, non? Houve que reubicar as obras e houve que buscar primeiro como facer para sacar esos libros que xa tiñamos máis ou menos en mente, ou non sacalos, buscar unha forma, porque claro, as circunstancias da pandemia para todo o mundo foi unha fluctuación tan grande como que en 15 días non sabías que se iba a estar facendo ou non facendo. No caso dunha planificación editorial que se fan os libros con un traballo que soe ser alrededor de 6 meses de previsión, isto foi un cambio radical dentro do que é o plan editorial, de entrada ou ao principio, pero despois xa non tanto. Nos, se vimos que si podíamos seguir publicando, reubicamos un poquinho as publicacións en sí e incluímos unha, a séptima, porque había que falar diso. Todo o mundo falaba da pandemia como unha oportunidade para repensar as cousas, para reflexionar como chegáramos aí, claro, como un virus dun morcego, a zoonosis, aí, como se dá esa circunstancia? Claro, a explotación gandeira intensiva, o globalismo ou a globalización posiciona o virus aquí en 24 horas, etc. É dicir, un mundo interconectado, como ninguén está libre, o planeamento que fala Pilar García Negro en 70 ideas. E, bueno, digamos, son distintas reflexións que se presentaban nun novo escenario. Vamos a seguir mellores. Espérate, vamos a pensar un pouco no que estamos afirmando. E ben, pois esta proposta que bueno, en común con Fernando Ramallo, que tamén colaborou na coordinación dese volume, podemos sacar en novembro. En novembro pandemia unha cousa de o confinamento volvemos tan non, é dicir, houve que reformular cousas e esa obra breve dou pé a bastantes reflexións e de feito hai unha presentación en Coruña o 4 de xuño e, bueno, seguídenos en redes para información máis actualizada porque xa vos digo, en 15 días cambia todo e sigue estando aí presentes ahora e esas reflexións sobre esa reformulación e de feito casi o máis interesante nesa obra, o máis non, o que dá que pensar é se somos unha sociedade madura suficiente ou abondo como para ser capaces de que todos nos plantexamos como, sabes, vamos a tomar a caña e decimos había que facer non sei que, bueno, pues para asumir certas responsabilidades como viñan sendo, por exemplo, usar máscara onde ten que usarse intentar a distancia social, etc. Intentar facela. Entón, bueno, pues vese moito a relación educación, sociedades maduras, responsabilidade persoal, é unha obra moi interesante. Pero bueno, tamén dicirvos que traballamos tamén no ámbito editorial, o que é no apartado de crianza alternativa, pois vimos de sacar o que unha continuación dunha obra que xa habíamos feito en 2017, que era como liberar o potencial do voso neno. Tiñamos dúbidas en poñer neno ou non polo tema original ou crianza, que sepades que nos discutimos todo, o ser cooperativa discútese todo, e neste caso pois, é como liberar o potencial da infancia co método Montessori, é dicir, no primeiro caso era de 0 a 2 anos, e no seguinte caso xa é de dos 36 meses, que, bueno, é orientativo, ata que os 6 anos, non? É dicir, tamén é unha fórmula práctica de enfocar unha obra de consulta con consellos e despois tamén a medida que vas vendo tamén que moitas cousas xa as vas facendo na casa porque a crianza non se queda outra que facela responsable e temos moitos puntos en común co que é esa fórmula educativa. Non é algo que non está lonxe do que é da nosa fórmula como galegos a hora de
facer o que é crianza. E despois tamén, bueno, pues, nos metemos na lea de publicar un libro pues, sobre dúbidas reais de adolescentes sobre sexo. E, increíblemente, pues, non hai tanta documentación como un podría pensar, e que mellor pode plantexar as preguntas serán os propios adolescentes. E aquí foi a autora, que é Isabela Iglesias, que era xinecóloga, dentro da iniciativa que fixo dentro do digamos, sector, bueno, pues con outras persoas que tamén xinecólogas, tamén de educación sexual, estaban moi impactadas pola presenza das ETS, pois polo descoñecemento e incluso pois mira, un negacionismo respecto ao uso da profilaxis, etc., no que era no ámbito da adolescencia. Entonces, bueno, pues facían formación, por decirlo así, e claro, é moi difícil preguntarlle a un adolescente que sabe ou non sobre sexo, eles utilizaban un método que era o das preguntas anónimas. Entón, bueno, pode haber preguntas que xa, evidentemente, xa vos imaginades que podía sair, pero sí que había preguntas que, pois, por que non? Son dúbidas que estaban aí e que existen, hai las que resolver, e unha selección desas preguntas, algunhas máis serias, outras menos serias, pois hai unha parte, bueno, pois, da obra que xa traballa ou presenta ese resumo, ese compendio das que consideramos que eran máis importantes. Bueno, fixemos un repaso moi amplio sobre o que é o catálogo. Si dentro de 5 anos vos teño que falar dos outros 26, igual xa o tempo xa non daría, pero si, bueno, dicirvos que como editora nos traballamos eso a pequena escala, títulos escollidos, intentamos que o formato e o deseño bueno, sexa bastante identificable, intentamos que teña moito empaque, formatos cuidados, contidos actuais, contextualizados, e como vos dicía, a hora da escolla das obras, pois, é un proceso cooperativo e é un proceso no que bueno, pues, entramos todas as persoas socias e bueno, pues vamos introducindo que somos xente lectora, nós queremos os libros que publicamos, queremos ler, e pensamos que a xente pode querer facer lectura. E ao respecto diso, dicirvos tamén que como editora pequena, nova, e iso que nos dicen que, bueno, pues non vos coñecen tanto, a xente sí que nos vai coñecendo, e hai unha base lectora. Ao respecto disto sempre digo que a xente se sorprende de que se lea tanto. Para explicarlo mellor, é dicir, bueno, pues hai tantos lectores como para que se vendan as obras. Pois mira, en galego sí, a xente lee. En Galicia hai xente culta, hai xente que recurre ás obras, que ten hábitos lectores, e ti vas a ler os informes e asustan, non? É dicir, o promedio de lectura, cantas horas leen o ano, a idade das persoas que leen, vale, sí, tamén, pero eu penso que hai como un marco excepcional que se dá, porque xente así que recorre, e nos xa mañan chamaron para preguntarnos sobre unha obra que ainda non saliu publicada. A ver, calma, non? Está ben, pero, bueno, pues, parecenos xeneal, claro. E, bueno, hai distinta sorte para según cada título, pero, bueno, de feito temos un programa de fidelización no que a xente, bueno, pues apunta e dice, mira, suscríbome, fago un peto con vos e xa vou dese peto e descontando, vou collendo o que é esas obras. Porque, bueno, hai xente recurrente porque xa os compra directamente na web, por exemplo. E, bueno, decirvos que, bueno, temos un plan editorial para 2021 que vai vir condicionado por moitas cousas, pero está pechado. Estamos en maio, entonces digamos que ese peche é máis realista. Bueno, vimos de publicar o que é a froita do coñecemento, tíamos aí na recámara o que é a degradación invisible do solo e o dereito á felicidade. Apenas, bueno, alrededor do 2 de xuño, a primeros de xuño, verá a luz o que é a Bolsa ou a Vida, que como vos dicía que preguntaban xa, de Salvador Lladó, que é unha obra un poquinho para falar do que é a magnitude da emerxencia climática na que estamos, volvendo un poquinho que é o tema do salón, e tamén con un tono pues, que permite pues, achegarse a esta obra coñecendo os conceptos que se manexan e entendendo por que emerxencia climática, cando xa non falamos de cambio climático, falamos de emerxencia, e ten bastantes tamén pues, referencias cercanas que fai que a lectura pues, sexa un pouco máis amable. Esta obra bueno, de Salvador Lladó
publicado originalmente en catalán, o ano pasado pois veo agora a luz en xuño, e despois, bueno, pois faremos un pequeno saltiño aí, de momento, aí temos pendente o que é Comando Igualdade con Xis Oliveira e Priscila Retamozo, e bueno, pois que, bueno, en Comando Igualdade igual o coñecedes porque traballa nos ámbitos de xénero dentro do que é os ámbitos as cuestións de xéneros no ámbito educativo, sobre o tema do, bueno, moitas cousas, os micromachismos, esas circunstancias que se dan en redes sociais, un poquinho ligado a que a mocidade pois, que se atopa, as rapazas mozas que se atopan, e bueno, pois están preparando unha obra que é moi, bueno, consideramos esencial, pero bueno, xa teredes un ollo. E despois de cara xa a final de ano pois, vai vir o que é a Deus Plásticos, que é de Lisa Nicoli e Chiara Espadaro en novembro. E ben, sí que é certo que volvemos un pouco sobre o tema de plásticos, pero esta obra ten un engadido plus que tamén é que incorpora unha parte práctica para os hábitos para reducir o uso do plástico nos aspectos da vida cotiá. Lisa Nicoli é autora de Limpeza Creativa e esta obra, digamos que Limpeza Creativa trata un ámbito, esta obra complementa achega ainda máis información para refacer os nosos hábitos de consumo, de higiene, limpeza na casa diaria. E ben, eu agardo que non fora pesado nesta exposición, neste resumo, e en todo caso, bueno, pues, dar o agradecemento ao Salón por darnos un poquinho este oco para falar destas obras que bueno, é certo que encaixan perfectamente polo tema de emerxencia climática, de libros que facémolos coa vontade de cambio, pero porque tamén pensamos que as persoas somos quenes somos capaces de facer ese cambio se estamos documentadas, é dicir, o cambio está en cada un de nós e é algo que ten que decidir cada un como quere, como pode facer, evidentemente pois, coa axuda de todos, non? Aquí é unha cuestión colaborativa. E, bueno, moitas grazas tamén a Eva a Mojuto por darnos o oco e, bueno, e a Libraría Paz que nos cuesta moito volver de vez en cando, por moitas razóns. Gracias.